a todas, eu son Nati Juncal. Hola, o meu nome é Beli Martínez. Son Lucía Catoira Pan. Meu nome é Jayone Camborda. Hola, soy Manane Rodríguez. Hola, soy Lucía. Que soy Jesús. Además, mira onde estamos, xusto en Pontevedra. Ole, Pontevedra bonita. Moi contenta porque eu estudei aquí. E son cineasta, investigadora e docente na Facultade de Belas Artes da Universidade de Vigo. Hola, son Araceli Gonda e son guionista. Son Andrea Vázquez, productora e productora executiva. Son realizadora audiovisual. Son directora de fotografía. Son productora en Cósmica Producións. Son guionista, sen dúbeda, grazas ás grandes contadoras de historias da miña familia. De feito, podese dicir que boa parte da miña formación foi o pé do lume da cociña e na bodega. Teñamos un agradecemento inmenso ás nosas precursoras que viñeron antes e que nos colocaron na situación que estamos agora. Aínda que a miña chegada ao audiovisual non foi temperá, xa que antes pasei por outros eidos sempre en relación coas industrias culturais, agás ao inicio que comecei a miña vida laboral nun estaleiro, o certo é que toda esa experiencia anterior servirme moito á hora de producir películas. Durante unos años estuve trabajando en una empresa. Fue una de las primeras empresas que se dedicó a la creación de productos interactivos en Galicia. Traballei, digamos, en moitos formatos diferentes, sobre todo ao principio, en moitas productoras, o cual me permitiu tamén aprender moitas maneras diferentes de traballar. Hice videoclip, videocreación multimedia, documental, hasta videopoesía. Cosas raras. Durante 10 anos tratei de profesionalizarme no sector cinematográfico. E por fin, en 2018, conseguín facerme un oco na industria audiovisual galega. A miña traxectoria no mundo da produción cinematográfica é realmente curta, levo escasamente 4 ou 5 anos, pero é certo que sempre estive vinculada ao mundo audiovisual. Sempre que inicio un proxecto, sinto nervios e emoción por poder crear algo novo que non existía hasta ese momento. Pero como creo experiencias? Pois creo experiencias utilizando a interactividade para ello, que es la forma básica en la que se comunica el ser humano. Temos a capacidade de crear imaginarios co audiovisual e esa capacidade supón un poder moi grande. Renunciar a ese poder pois sería moi irresponsable. Estamos en un momento moi cambiante e quizás estemos entrenando alguna inteligencia artificial por aí, con todo o nosso bagaje sin saberlo. Estou probando a misturar distintos xéneros, romper un pouco a estructura e tratar, bueno, de saltarme así algúns dos límites da narrativa e dos meus. Nese sentido, eu aposto por un cinema, unha vocación autoral, cunha posición de risco e que se cuestione constantemente tanto as formas como os modos de producción. As películas son como os fillos, os queres a todos por igual, coas súas imperfeccións. O audiovisual, como unha das ramas da cultura, ten a capacidade de radiografiar e de deixar constancia de como somos como pobo, máis alá da superficie, e non só do que somos, senón do que podemos chegar a ser. Unha semana comeza a rodaxe da miña segunda longa, O Corno do Centeo, e bueno, está protagonizada por mulleres. É moi importante visibilizar as mulleres protagonistas, contar as historias das mulleres, rachar cos estereotipos, visibilizar un mundo con perspectiva de xénero. Mi última película de ficción, a penúltima, Migas de Pan, en la que recupero la historia de amigas mías que no tuvieron la suerte que tuve yo de poder venirme a España y tuvieron que quedarse durante muchísimos años detenidas, ¿no? En unha cárcel tremenda. Se xamos referentes das que veñen detrás e as novas non pensen que é unha tolemia dedicarse a isto, como a moitas de nós nos pasou. Sabemos moi ben que, en tanto a igualdade non sexa unha realidade, non conseguiremos demostrar o noso talento. Para min o fundamental creo que é respetar o traballo do resto dos departamentos, deixarnos de egos. Creo que os egos colapsan demasiado a industria. Penso que a teoría feminista ten e terá moito que dicir neste novo cinema galego do que me sinto parte.
Estou moi contenta de ser unha das candidatas aos Premios Mulleres no Foco 2022. Gostaríame darvos as gracias por pensar en min como finalista destes premios. Moitísimas grazas, fame moitísima ilusión estar nominada. Moitas gracias por pensar en min. Buenas noches e pasadeo ben. Abrazovos a todas. Mira, estamos... xa pasamos á universidade.